O Lume Valirio foi un dos espectáculos máis vistosos desta feira castrexa, na que a animación foi unha constante durante toda a fin de semana. Guerreiros, duendes, elfas e faunos percorreron o gran mercado instalado na Rúa Peonil, onde se podían adquirir todo tipo de produtos elaborados de forma artesanal en medio cento de postos. Seleccionamos pezas de pequeniñas granxas agrosostenibles nos Alpes franceses, italianos e suizos e nos madurámolos en Noia, en Taramancos, que é onde temos o noso centro de maduración. Aquí ofrecemos ambientadores para los armarios, cajones así pequeños para que huela bien a la hora de abrir y buen ambiente. As exhibicións de oficios artesanais concentraron tamén a moitos visitantes que tiveron ocasión de coñecer máis de preto estes traballos manuais. Bueno, estoy aquí torneando una pieza de ajedrez un poco gigante y bueno, esto es un torno antiguo, un torno a pedal. Veño facendo demostraciones de oficios tradicionales, que nese caso é a cestería. E, bueno, máis concretamente nese caso, pois estou a construir unha nasa, como se facían, pois fai 70 anos, entonces como é un porto de mar, pois sempre me gusta facer unha peza relacionada co sitio onde estemos, claro. O bo resultado desta edición segue a consolidar esta feira castrexa que se suma á oferta de actividades e iniciativas culturais que ofrece Boiro durante todo o verán.